As Rías Baixas contan as horas para despedir o grande este 2025 con multitude de eventos. Un dos máis destacados está en Vilagarcía, coa xa tradicional Toma das Uvas, que celebra este ano as súas bodas de prata. Con motivo deste 25 aniversario, na cidade preparan para este 31 de decembro unha festa moi especial deseñada a modo de viaxe no tempo dende 1998. O Concello distribuirá 400 kilos de uva e 1.700 racións de gominolas. Que tal, saúdos? Allá de Arousa conseguiu sacar da súa zona residencial máis de 336.000 vehículos. 6 meses despois da implantación das novas restricións ao tráfico nunha parte do núcleo urbano, o Concello celebra os resultados que está a dar o seu novo modelo de mobilidade nun espazo residencial agora máis silencioso e respirable. O alcalde aproveita para cargar contra a oposición porque, di Luis Arosa, son os únicos que prexudican os negocios coa súa campaña de medo. As confrarías de Arousa pechan o ano con serias dificultades ante a caída prolongada da actividade marisqueira. No caso de Rianxo, o ERTE finaliza o 31 de decembro e dende a directiva xa barallan medidas para paliar a difícil situación económica que afrontan. Éxito rotundo da campaña Mercanavila da Deputación da Coruña cun total de 16 millóns de euros en vendas. A deputada provincial de Comercio, Rosa Ana García, fixo balance desta primeira edición que, de seguro, terá continuidade no futuro. Bueno, todo a punto para as badaladas e tamén para correr na San Silvestre da nosa contorna. E outra das citas clásicas de fin de ano da que poderemos gozar en distintos municipios das nosas comarcas. Na cidade de Pontevedra, por exemplo, xa levan repartidos máis de 4.000 dorsais para unha carreira que rolda os case 4 kilómetros. En Cambados, entre tanto, pecharon xa as inscricións sumando 750 corredores. Pois asuntos que tratamos agora mesmiño aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Allá de Arousa conseguiu sacar da súa zona residencial máis de 336.000 vehículos. 6 meses despois da implantación das novas restricións ao tráfico nunha parte do núcleo urbano, o Concello celebra os resultados que está a dar o seu novo modelo de mobilidade nun espazo, din, máis silencioso e respirable. Destacan que o turismo non baixou e que a actividade comercial e hostaleira mantense. O alcalde aproveita para cargar contra a oposición porque, di Luis Arosa, son os únicos que prexudican os negocios coa súa campaña de medo. Foi sen dúbida do que máis se falou na Arousa neste 2025, a revolución do tráfico na zona residencial deseñada nunha parte do centro urbano. 6 meses despois da súa implantación, o Concello ponlle cifras á medida. Un informe técnico de tráfico desvela que se retiraron máis de 336.000 vehículos desa zona residencial. En casos como a Torre, o número de coches que circulan por ali reduciuse nun 66%. Vamos conseguindo o que pretendíamos desde o Concello. O que pretendíamos era que todo ese volumen de vehículos, pois retiralos da zona residencial. Zona residencial que son calles moi estreitas, calles moi pequeniñas. E isto conseguiuse, di o alcalde, sen consecuencias para o turismo, un dos principais motores de economía insular. O socialista bota a man dos datos da Mancomunidade para falar dun ano con cifras de récord. Son datos verídicos da Mancomunidade no que di que seguimos aumentando en turismo, en visitantes durante todo o ano. O mes de outubro, por exemplo, foi un mes espectacular, foi o doble de persoas que o outubro do ano pasado. Luis Arosa apunta que as novas restricións ao tráfico na zona residencial tampouco tiveron impacto no comercio ou hostalería local. Polo menos, di, a él non lle chegaron as queixas. Nin pa ben, nin pa mal, pero como dixo eu, cando nadie di nada, viron en todo o verán que non hubo ningún tipo de problema. E máis, moitos dos restaurantes, os hostelería, mo dixeron que, bueno, que non perjudicou absolutamente nada. Tamén destacou o impacto medioambiental na zona, con menos contaminación e menos ruido. Hai menos CO2 na zona residencial. E no mesmo pasa co tema do ruido. Os coches fan o seu ruido circulando, pois neste caso, volvo a repetir, a Torre, porque a calle da Torre é a máis chamativa, pois nesa calle baixouse
7 decibelios de ruído. O alcalde asegura que as rúas que forman parte desa zona residencial atopábanse nunha situación de colapso estructural non só no verán, senón os 365 días do ano. Aproveita para cargar contra o PP e o concelleiro non adscrito Matías Cañón pola súa campaña de medo e lles lanza unha pregunta. O día de mañán cando cheguen ao goberno, se chegan, que lo dudo, se chegaran, que farían? Quitarían os lectores de matrícula, nos quitarían, que farían? Porque ainda agora non responderon, non sei o que van a facer. O goberno puxo unha solución. Gustará máis, gustará menos, ou terá as súas cousas, ou as cousas máis, ou as cousas menos. Pero eles que propoñen. Sobre as sancións, o alcalde salienta que a zona restringida a residentes está perfectamente indicada e que ao mesmo tempo o Concello fixo unha gran campaña de difusión das novas medidas e dos distintos aparcadoiros disuasorios que se poden empregar para deixar o coche. Véamolo tamén en titulares. As confrarías de Arousa pechan o ano con serias dificultades ante a caída prolongada da actividade marisqueira. No caso de Rianxo, o ERTE finaliza o día 31 de decembro, dende a directiva xa barallan medidas para paliar a difícil situación económica que afrontan. Os principais ingresos da confraría de Rianxo proveñen das vendas do marisqueo, que supoñen o 80% da actividade deste depósito. Coa produción en caída libre, a merma de ingresos levou a tomar medidas como un expediente de regulación temporal de emprego que finaliza o día 31. Non se ve que isto mellore á hora da produción. Vivimos do porcentaje de ventas do marisqueo, e o 80% é marisqueo desta cofradía, eu supoño que das outras é máis ou menos igual ao porcentaje, e vemos que ao non haber produción de marisqueo que isto vai decaer de por sí. A situación é que nos temos que adaptar ás novas facturacións das cofradías porque non queda outro remedio. Nós, en principio, fixamos un arte hasta final deste ano, barajaremos a principios de ano a situación que vamos a ter e tomaremos medidas en base a esa situación dos muestreos e de todo de cara a un futuro do que nos vai a vir. De todas formas, eu penso que a situación é mala e ao mellor hai que tomar medidas, está claro. A confraría conta actualmente con 11 traballadores, 6 deles subvencionados case na súa totalidade. Pola contra, os postos de secretaría, administrativo e persoal de lonxa dependen exclusivamente do depósito, polo que o seu mantemento está condicionado á suba de ingresos. Bueno, pois seguimos en Rianxo, pero para falar doutros asuntos, o Concello acometerá a mellora do paseo marítimo entre o Pazo e a Torre con cargo ao pos adicional da Deputación da Coruña. A Corporación acordou a pasada tarde nun pleno extraordinario urxente destinar unha partida de 227.000 euros á renovación deste treito duns 500 metros de lonxitude que se atopa en mal estado debido ao desgaste e os distintos tipos de pavimento que presenta. A proposta seguiu adiante cos votos a favor do equipo de goberno e dos grupos do PP e BNG, mentres que o PSDG optou pola abstención. De igual xeito, transcorreron as votacións para decidir os investimentos do pos social, do que máis de 65.000 euros irán para gasto corrente. O resto, unha partida de 16.000, irán destinados a emerxencia social e complementar a atención do Servizo de Axuda no Fogar. E o Concello de Pontevedra arrancará o 2026 cos deberes feitos, polo menos en materia de contratación. O Goberno local aprobou hoxe o plan de previsión de contratacións para o novo vindeiro, no que se inclúen un cento de proxectos. Trátase dun requisito obrigatorio e fundamental por cuestións de transparencia para que as posibles empresas adxudicatarias estean ao tanto das opcións que dispoñen. Dentro dese paquete de obras inclúense algunhas que xa están adxudicadas. É unha previsión de contratación po ano 2026 por cuestións de transparencia, ¿no? Para que, digamos, que as empresas poidan coñecer as posibilidades de contratación que hai no 2026. Desde logo é un documento flexible que se pode ir modificando ao longo do ano. Hai cuestións que están incluídas obviamente, que xa están en contratación e, polo tanto, se van a executar, outras que hai previsión de elaboración do proxecto para contratar e outras circunstancias que poidan aparecer por cuestións orzamentarias ou mesmo por cuestións de informes, non?
A Xunta saca a licitación a redacción do proxecto para o Hospital de Día Oncohematolóxico do Barbanza. Esta nova unidade permitirá prestar asistencia a pacientes de cancro ou enfermidades hematolóxicas que precisen tratamentos especializados como quimioterapia ou transfusión sen necesidade de ter que desplazarse ata Santiago como a toda agora. En total, habilitaránse 12 cadeiras e 2 camas para tratamentos simultáneos, 2 consultas, unha área de urxencias, farmacia e un espazo para probas diagnósticas. As empresas interesadas en concorrer ao proxecto con orzamento de 110.000 euros poden presentar as súas ofertas ata o 19 de xaneiro no portal de contratos públicos. A Xunta declara como proxecto de interese autonómico PIA o desdobre da autovía do Salnés e as melloras na PO 308 na zona da Lanzada. A medida busca acelerar todos os trámites para un proxecto que conta cun orzamento de 40 millóns de euros. A partir de aquí, as melloras levaránse a cabo por fases comezando no 2027. A actual vía rápida vaise transformar en autovía dende o seu actual remate en Sanxenxo ata Noalla. A partir dese punto, crearase un terceiro carril ata a Lanzada. Alí ampliarase a 4 carrís a PO 308 entre a vía rápida e a PO 550. O proxecto contempla tamén o desprazamento dun paso peonil e a creación dunha senda peonil e ciclista que percorra toda a Lanzada. Ao mesmo tempo, vanse rexenerar 40 hectáreas da rede Natura. A actuación leva anos pendente, tratase dunha bella reivindicación da veciñanza do Grove que ano tras ano, especialmente no verán, ten que aturar interminables atascos para entrar ou sair do municipio. Pois precisamente no Grove seguimos, tamén con outra mellora que leva moitos anos pendente, a mellora da Praza do Corgo. O goberno local acaba de anunciar que no 2026 levarase a cabo alí na esplanada un proxecto de reforma integral creando un espazo máis verde e mellor integrado na contorna. O alcalde do Grove apuntou ademais que de cara ao ano que ven ten sobre a mesa outros proxectos importantes para a vila, pendentes de asinar convenios con outras administracións. Son a reforma da Rúa Luis Antonio Mestre de titularidade autonómica e para que o goberno local xa lle presentou á Xunta unha proposta de humanización e a subida de Meloxo que precisa dun convenio coa Deputación de Pontevedra. José Antonio Cacabelos, o alcalde, estima en 2 millóns de euros as distintas obras a acometer nos primeiros meses de 2026, cantidade a que suma outros 5 millóns de euros gastados neste exercicio que está a piques de rematar en distintos proxectos de humanización e mellora de rúas. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos pois desa previa non da toma das uvas que teñen en Vilagarcía este día 31 ás 12 do mediodía ou tamén das distintas San Silvestre que temos pola nosa contorna. Pois aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Éxito rotundo na campaña Merca na Vila da Deputación da Coruña, cun total de 16 millóns de euros en vendas. A deputada provincial de Comercio, Rosa Ana García, fixo o balance desta primeira edición que de seguro terá continuidade no futuro. Os bons resultados da campaña comercial Merca na Vila, promovida pola Deputación da Coruña, xa fan pensar nunha segunda edición deste programa que deixou unha potente pegada económica nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Algúns dos máis beneficiados foron Noia ou Boiro, ata onde se desprazou esta mañá a Deputada Provincial de Comercio para facer balance das vendas. Superou con creces as expectativas, foron máis de 16 millóns en ventas, máis de 93.000 bonos descargados, 1.080 comercios adheridos á campaña. E decir que, aínda que foi a primeira vez que a Deputación da Coruña fai unha aposta tan importante, e, por suposto, vendo o éxito coa intención de darlle continuidade, pero querendo agradecer tamén o traballo dos propios comercios que se implicaron moitísimo na campaña, que pois axudaron os clientes a descargar os bonos e que informaron a todo o mundo a donde non chegamos nós, pois chegaban eles. Aquí a facturación en Boiro foi de 1.300.000 euros e en bonos pois foron preto de 275.000 euros. Eu creo que é unha cantidad moi considerable para un pobo como Boiro, menor de 20.000 habitantes, e, bueno, dende aquí darlle as gracias
a Diputación por ese tipo de iniciativas, tamén darlle as gracias á Asociación Boirense de Empresarios que xunto co Concello estuvemos tamén dinamizando esta campaña e, como non, en definitiva, aos comerciantes por seguir abertos, seguir apostando co sacrificio que supón manter un comercio pequeno nunha vila como Boiro, que siguen aí a pel de cañón e, bueno, e polo traballo que están realizando. Os propios comerciantes destacaron as vantaxes desta iniciativa, que non só dinamizou as vendas, senón que contribúe tamén a manter vivo o comercio local como un dos principais motores económicos e xeradores de emprego da vila. A propietaria de Cenor Electrodomésticos Otero, o comercio de Boiro que rexistrou máis vendas no marco deste programa, xa está agardando a súa reedición. Esperemos que esta sea a primeira de moitas campañas como esta, moitas campañas máis. É un apoio moi importante para o comercio pequeno, o comercio mediano, o comercio de proximidade, para que as tiendas sigan traballando, que a venta por internet non acabe co comercio local, que as grandes superficies tamén que nos deixen un espacio ao comercio de proximidade, o comercio mediano e o comercio máis pequeno, que iso é moi importante para dinamizar os povos. Este mércores é o gran día, Rías Baixas, despediremos o grande este 2025 con multitude de eventos. Un dos máis destacados está en Vilagarcía, coa xa tradicional Toma das Uvas, unha cita que este ano promete moitas sorpresas na conmemoración do seu 25 aniversario. Carlos Blanco e Erea Hierro conducirán un acto no que, ademais de recibir o ano novo 12 horas antes, con uvas, gominolas e cava, prometen tamén moita diversión. En concreto, vanse distribuir 400 kilos de uvas e 1.700 racións de gominolas. Aproveitarase, ademais, para rebobinar, aproveitando este 25 aniversario, e ver como fomos cambiando ao longo deste último cuarto de século. Tampouco faltará a música e a animación con Somoza Trío ou Nelson Quinteiro. Todo a partir das 11 da mañá na Praza de Rabella. Outros moitos concellos da nosa contorna tamén organizan eventos de prefin de ano, por exemplo, Cambados, que vai recibir o ano novo este mércores a partir das 11 da mañá na Praza do Concello con uvas e viño escumoso. E Meaño, entretanto, xa están no 2026 dende esta tarde. Hoxe, aínda día 30, o Concello organizou unhas badaladas anticipadas con uvas, chocolate con churros e moita música. E outro dos clásicos do 31 de decembro son a San Silvestre, que poderemos correr en distintos municipios da nosa contorna. Na cidade de Pontevedra, a proba sairá da avenida de Montero Ríos ás 5 da tarde. Coas inscricións aínda abertas ata este mércores pola mañá, xa levan repartidos máis de 4.000 dorsais para unha carreira que rolda os case 4 kilómetros. En Poio celebran a segunda edición da súa San Silvestre duns 3 kilómetros entre Campelo e a Seca. Na proba hai inscritas unhas 200 persoas. Outra das citas da San Silvestre atopámola en Cambados, trátase da 10ª edición desta cita solidaria con saída e meta na Praza de Feciñáns. Neste caso, contan coa participación dunhas 750 persoas. Pois falamos tamén da BTT de Nadal de Ribeira, que celebrou a súa 15ª edición, ademais estreando percorrido. Os preto de 300 participantes saíron ás 9 da mañá dende o complexo deportivo da Fieiteira para percorrer unha distancia de 40 km, aínda que houbo quen optou polo percorrido curto de 30. Despois do trazado urbano, o pelotón internouse nos camiños de terra da Carballa para percorrer a zona de Bentín, o monte de San Alberto e Salmón. O percorrido continuou por San Roque ata o Monte da Cidá para baixar por Castro ata o Vilar Carreira. Os últimos kilómetros transcorreron pola zona de Laxes, a contorna da Fieiteira, onde tivo lugar o peche da actividade con varios sorteos e reparto de paella. Pois xa están a ver nestes días de Nadal moitas citas deportivas, moitas citas sociais e tamén moitas citas culturais, por exemplo, en Ribeira, onde continúan a celebrar o Nadal cunha ampla proposta para todos os públicos. A última tiña lugar a pasada tarde no Auditorio Municipal co concerto da Gramola Gominola, que puxo en pé a nenos e maiores. Con imaxes deste evento rematamos de contado o programa de entrevistas Falemos.
Los frutos